cando eu vou a Vigo, teño que aparcar un momento, non? Aparco como ciudadano isto cívico nos lugares onde me está permitido aparcar, pero teño que pagar, non entendo porque se me fai pagar, en vez do tempo que eu quero, se me fai pagar un tempo moito maior de 40 minutos, e, por lo tanto, dice, bueno, iso é que divido, é unha concesión en régimen de monopolio que hai aí, ou cando morreu meu pai agora, fai moi pouco, 6 meses, fixo entonces 6 meses, cando o meu irmán me dixo que o que había costado enterrar a meu pai nese monopolio que hai aí, de o tanatorio, dices, é imposible, el ademais quería que ser enterrado como que sempre foi, como un obrero, nada de caixas, de morto. E cando meu irmán me pasou os datos do que significa, dice, esa é unha extracción de rendas de familias pobres por parte do monopolio. Por lo tanto, cando falo do valor social da competencia, falo de cousas tamén deste tipo, non?